o luxo de voltar á universidade e poder ter estas dúas ponentes que nos van a falar de ética, que nos vai unir a todos, os de distintas profesións, e tamén de protección de datos para a defensa dos dereitos humanos, que é no que se basea principalmente o traballo social. Entón, vamos a dar paso a estas dúas compañeiras que lle agradecemos que compartan con nos todos os seus saberes e os seus estudos. Saleta vai nos a falar de ética e despois Malena nos falará sobre protección de datos. Entón vou a presentar primeiramente a Saleta. Saleta de Salvador Agra é licenciada en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela, máster en Xénero, Educación, Políticas de Igualdade e Liderazgo pola Universidade de Vigo, doutora europea en Filosofía pola USC e en Semiótica polo Instituto Italiano de Ciencias Humanas de Florencia e a Universidade de Bolonia. Na actualidade é profesora na Universidade de Vigo na área de Ética e Filosofía. Ten publicado máis dunha treintena de artigos sobre semiótica, pragmática, ciberpragmática, ética, ciberfeminismos e formas de narratividade online, entre outras temáticas. Participou en máis de 40 congresos, xornadas e seminarios nacionais e internacionais como ponente e conferenciante invitada e formou parte de 9 proxectos de investigación a nivel nacional e internacional, dirixindo un deles na Amazonia ecuatoriana. Hoxe, Saleta de Salvador Agra, da Universidade de Vigo, vai nos falar de ética e deontoloxía no traballo social, dilemas e conflictos intercódigos. Grazas, e como non podía ser de outra forma, comenzar cos agradecementos. Boas tardes, grazas por vir nun día tan desapacible a compartir espazo. Grazas a Carmen polo convite, pola honra de estar aquí. A mí unha das cuestións electrónicas que yo telas noxe, dando así como certa respeto. Agradecer tamén a Víctor pola xestión, agradecer tamén o facer extensible os agradecementos aos meus colegas da Facultade de Traballo Social da Vigo por facerme sentir como na casa, en especial a Francisco Aguiar, a Joan e a Ana. Non pensaba, cando Carmen me propuxo vir aquí, que comezar o día celebrando da man da ética quizáis para os tempos que corren, e na línea que justamente antes falaba a presidenta, que pode ser canto menos tildado de axitador, non? Axitador na acepción de mover os ánimos. Así que a mí me gustaría comezar movéndonos e cambiar e mudar o título. Escollí un título desafortunado para celebración alguna, como é Ética e Deontoloxía no Traballo Social, Dilemas e Conflitos Intercódigos, e quero mudarlo por unha pregunta totalizadora, que compendie, digamos, o sentido e recolla, digamos, algo un pouco máis atractivo. A pregunta que resume este título sería ¿qué facer? Esa sería, digamos, a idea que me gustaría que hoxe debatísemos entre todos. É unha pregunta que agocha moitas outras preguntas, agocha a pregunta que debo facer, agocha a pregunta que quero facer e agocha a pregunta que esperan de min que faga, non? É unha pregunta que quero facer que, bueno, acompáñanos na nosa vida, quizáis máis veces das que nos gustaría, non? Máxime nos persigue de forma insistente e inevitable se trasladamos esta pregunta ao noso que facer laboral, non? Pero cando non temos clara a resposta que facer, é dicir, cando vacilamos, cando oscilamos entre que facer, aí é justamente onde atopamos as situacións dilemáticas ou os dilemas, non? É justamente aí onde se enganchan os dilemas. Eu vou a distinguir 3 trazos que creo que poden axudar a comprensión de todo o dilema e que poderían, digamos, en última instancia, aclararnos esta pregunta de que facer. Os 3 trazos os vou a denominar a regresión ao infinito. Non trouxen PowerPoint, pero fixen uso da pizarra
e vou a denominalos, como vos digo, a regresión ao infinito, a incertidume e o sufrimento. Esta idea de regresión ao infinito ten que ver coa comprensión do dilema desde unha perspectiva lóxico-sintáctica, e que o que conduce todo o dilema, digamos, desde esta perspectiva, é a unha concatenación a partir de unha disyuntiva excluinte. Como vedes aí, a resposta ante un dilema sería A ou B, vamos a chamar así. Non en vano, digamos etimolóxicamente, o grego provén do termo dil, que significa dous ou dobre, e lema, que significa proposición, tese, o que un debe escoller. Son, digamos, a resposta a esta situación dilemática, serían os dous cornos do dilema, dúas opcións propias justamente de un argumento cornudo que poderíamos traducir como bo ou malo, correcto ou incorrecto, e un longo, digamos, etc. de dualismos excluintes, É unha forma, digamos, desde o punto de vista lóxico que se denomina siloxismo, en tanto que as premisas menores, como vedes, son as que continúan, serían que se escollo A, entón me conduce a R, e se escollo B, entón me conduce a S, Isto, digamos, desde a perspectiva lóxica, o que mostra é un resultado, unha conclusión contradictoria. Partimos de A ou B para chegar á fatídica conclusión de R ou S. Isto é, son resultados contradictorios en tanto que mostran, digamos, unha contradicción dióntica circular, porque o axente moral debe decidir facer A e entón lle conduce a R, ou o axente moral debe facer B e entón lle conduce a S. Dende esta perspectiva, todo dilema presupón un conflicto, pois esta forma de proceder argumental o que mostra é unha incompatibilidade que leva a resultados contradictorios. Unha tensión entre dúas teses ou entre dúas solucións enfrontadas. Son dúas solucións, como vedes, R ou S, que son incompatibles, No momento en que eu escollo facer R, abandono necesariamente S, e no momento viceversa, no momento que escollo facer S, abandono R. E sobre as cais, desgraciadamente, dende este enfoque lóxico, poderíamos continuar argumentando que se R entón X e que se S entón Z, Isto é, estaríamos novamente inmersos nunha concatenación argumental con dúas saídas aparentes. Estaríamos, xa que logo, e dai o nome, ante unha regresión ao infinito, Ao que nos condena todo o dilema dende esta perspectiva lóxica. Ainda con todo, poderíamos pensar que hai unha escapatoria posible a esta regresión hacia infinitum como unha fuga interminable de premisas. E é que esta fuga detense no momento en que un decide, Isto é, no momento en que un opta por unha resolución, escollendo, como vos decía antes, por exemplo, R. Esta posible escapatoria, sen embargo, agocha máis que unha hipotética regresión, sino que nos conducen irremediablemente a abrazar a incertidume, e este sería o segundo dos trazos que contén todo o dilema. Por unha parte, digamos, esta estructura lóxica, e por outra parte, este concepto de incertidume, E o que ocorre é que justamente na base de todo o dilema está a incerteza, A disyuntiva entre A ou B é unha situación difícil ou insoluble, pois sitúanos ante accións excluintes, Na procura de visibilizar as consecuencias ou o impacto da nosa acción está a presión da incertidume. Unha presión que converte o dilema sempre nunha traxedia ou embrazarnos ante dous camiños aporéticos ou ante dous camiños igualmente intransitables. Si ben na antigua Grecia, digamos, as obras dramáticas con final funesto tiñan ou buscaban no espectador un efecto purificador, os dilemas, en tanto que se asemellan a elas, nos sentencian ante unha perplexidade inevitable que nos debería levar justamente a reflexionar, Pois, como dicíamos, todo dilema xorde da incerteza, isto é, dunha falta de coñecemento claro e seguro. Por máis que nos quixéramos instalar nunha linguaxe da ciencia e quixéramos buscar verdades precisas, o certo, digamos, é que na linguaxe da ética non estamos ante un único sendeiro a seguir, sino máis ben, como diría José Luis Borges, o que estamos en ese xardín de sendeiros que se bifurcan, Estamos na linguaxe da ética ante ausencias de patróns, esquemas ou modelos definitivos. A diferenza, por tanto, da linguaxe científica da necesidade, na linguaxe da ética estamos no reino da contingencia, do posible, do verosímil, do que pode ser de varios modos, isto é, ante cuestións que parecerían admitir máis de unha forma. O xuízo moral
non será entón unha resposta programática, un mecanismo automático que fora de dúbida nos leve a unha verdade absoluta, a un principio indiscutible, é dicir, non nos vai a levar ao risco cero, senón que justamente dada a ambivalencia a que antes me refería, isto non será posible. A maior incertidume, ou a maior, se queredes, posibilidade de elección, máis incertidume. Pero tamén ocorre que ante esta incertidume hai máis medo e máis temor. Alguns din que isto é justamente o prezo da liberdade, non? O temor a errar está justamente relacionado co terceiro e último trazo que vos quero traer a colación e que creo que permiten, digamos, a comprensión de esta pregunta, que facer? E o terceiro trazo ten que ver co sufrimento, non? Pois justamente a mencionada tensión dilemática provoca un sentimento que non se pode evitar. Certo que, chegado a este punto, poderíamos pensar que, en realidade, os dilemas distan de ser situacións reais, non? Que non vivimos estas situacións tan sumamente dramáticas. Pero ainda con todo, digamos, ainda pensando os dilemas como experimentos do pensamento ou como ficcións, ainda nese caso, digo, non conseguiríamos librarnos do sufrimento que levan aparellados se quixéramos enfrontarnos a eles, non? Ocorre que ante o dilema é imposible a inacción como resposta. Ocorre ante os dilemas algo así como aquilo que nos contaban os teóricos da comunicación, que nos dicían aquela máxima de que non é posible non comunicar, non? Por máis que un quixera permanecer no silencio, por máis que un non quixera e pretendese non comunicar, todo ten, digamos, lectura a ollos do receptor de valor de mensaxe, todo pode, digamos, comunicar. Se trasladamos esta máxima ao noso caso, diríamos que ante un dilema a non opción é unha acción e a nosa máxima entón sería non é posible non actuar. Isto é, ante un dilema somos tan responsables das nosas accións como das nosas omisións ou inaccións. A actitude moral, por tanto, non pode botar a un lado a incertidume, sino que debe asumir o risco, debe abrazala e tal asunción xustamente coleva, como vos digo, un sufrimento. Un sufrimento que podemos entender como un residuo moral, que poderíamos traducilo como remordementos, como culpas, como arrepentimentos, como frustracións, como lamentacións ou como pesares de todo tipo, non? E é que, dende este punto de vista emotivo, o abandono dun dos cornos do dilema, isto é, cando tomamos a decisión e actuamos, comporta, como os digo, unha carga moral, un sufrimento, un coste moral ou unha dor moral, non? Unha dor moral que nos di Bauman que ten un saudable papel de advertencia, de alerta e asiente cultivador, nos di Bauman, esta dor moral. Os dilemas nos recordan así que non hai cabida para unha moral indolora nin para unha inacción moralmente neutra, non? Estes tres, digamos, trazos, a regresión ao infinito, a incertidume e o sufrimento serían, como vos digo, o meu modo de ver, os alicerces que sustentan todo o dilema e terían, digamos, como corolario final un efecto descorazonador, pero descorazonador para quen si busque solucións inmediatas, non? Para poder comprender estas tres mencionadas características, é certo que compre distinguir que en todo dilema hai como dous planos. Por unha parte estaría, digamos, o plano decisionista, cando justamente fago elección entre dúas opcións, pero tamén hai outro plano, que é o plano deliberativo, non? É o plano que justamente nos leva a decidir previa reflexión, a xulgar, ou se queredes, a fundamentar argumentativamente a decisión tomada. Ocorre, por lo tanto, que ante os dilemas non só decidimos, ou non deberíamos só decidir, sino tamén deliberar. Só onde cabe elección, onde justamente hai capacidade de decidir, hai xuízo ético, hai deliberación. Nos dicía Aristóteles que a ninguén se lle ocorre deliberar sobre o indeliberable, non? Sobre aquilo, digamos, que non varía, sino que justamente deliberamos sobre o que é variable, o que podería ser de outra forma. De forma que, digamos, a ética non pode basarse só en intuicións morais correctas, sino que compre, como di Emilio Lledón, atender a un problema que ten que ver, tal como ele o formula, co problema da liberdade de pensamento. Ele di que, certamente, podemos ter un problema de liberdade de expresión, de dicir o que a un lle parece, e máis nos tempos
que agora mesmo ocorren, pero bien mellollero que non podemos deixar de atender a outro problema que é o da liberdade de pensamento. Si tivésemos garantizado a liberdade de expresión, bien mellollero que pasaría si tan só esa liberdade de expresión nos levase a decir imbecilidades, posto que nos somos, digamos, libres intelectualmente ou posto que nos somos críticos. Entón, di justamente Mellollero que este plano deliberativo debe estar pensado e debe formar un ingrediente fundamental a hora de decidir. De forma que, se tivésemos que pensar que ingredientes funcionan na cociña moral ante este que facer, diríamos que, por unha parte, estarían estas intuicións, e vamos a entender as intuicións pois como respostas espontáneas indeliberadas, vamos a deixalo aí, pero por outra parte, digamos, na cociña moral vaise pretender que este funcionando este ingrediente da argumentación. Precisamos da base da argumentación para que a arte culinaria sexa éticamente consistente. E así lo di o artigo 10 do Código Ontolóxico do Traballo Social, que sinala que as decisións que se tomen deben ser justificadas éticamente. É dicir, o plano decisionista debe ir acompañando o plano deliberativo. Agora ben, temos estes dous ingredientes, veremos se precisa algún máis, pero temos unha pregunta. A pregunta sería que criterio ou criterios temos para xulgar éticamente. Temos, como vos digo, de momento dous ingredientes, as intuicións e os argumentos, pero que ocorre coas receitas? Temos receitas que nos prescriban que facer, temos receitas que nos prescriban que debemos facer, e a pregunta sería se son os códigos deontolóxicos as receitas. Para poder responder a esta pregunta, nos valería unha definición moi simple de código que nos di que é un código, un conxunto de signos, é dicir, un conxunto de correspondencias que regulan as relacións entre os significantes e os significados, é dicir, entre a parte material do signo e a parte como imaxe mental. Por poñer un exemplo rápido, pensamos nunha sinal de tráfico, esa sinal de stop vermella, co rótulo stop, justamente, sería, digamos, a percepción, esa parte do significante, esa parte material do signo, e que rapidamente, digamos, conectamos con esa imaxe mental que neste caso nos diría detención obrigatoria. Entón, justamente os códigos o que fan é regular o plano da expresión e o plano do contido. Canto máis clara está esta estructura, canto máis clara está a correspondencia, menos risco hai, diríamos, de que se tambalea a propia estructura, e justamente é que a estructura, desde un punto de vista epistemolóxico, pode ser entendida ou significar predicibilidade, pero sen adentrarnos por agora máis nas particularidades concretas dos códigos. Compre destacar que en todos os códigos, como conxuntos de signos que son, hai como tres características que os definen. Por unha parte, todo código debe justamente ofrecer esta correspondencia entre o plano da expresión e o plano do contido. Segundo, os códigos deben ter a función repertorio, é dicir, deben abrir a posibilidade a escoller e a crear mensaxes. E por último, todo código debe estar respaldado, institucionalizado, ratificado por unha comunidade, sexa esta lingüística, se estamos pensando no código lingüístico, ou, para o caso que aquí nos convoca, a comunidade de traballadoras sociais, sería o código deontolóxico, que conlleva unha cohesión e solidez, pois o grupo profesional, neste último caso, debe estar disposto a acatar e soster o código, contribuindo a legitimar así a profesión como se un selo de calidade fose ou unha denominación de orixe, é dicir, contribúen á identidade e confiren certo estatus. Disculpade que... Ben, todos os códigos teñen en común estas tres mencionadas características, sempre que, obviamente, exista un consenso, que exista un acordo, que por convención se acepten as regras polas que son gobernadas os signos, é dicir, todo código cumpre unha función social. Ben sexa nos códigos de significación, que non nos van a preocupar, ou ben sexa nos códigos de conducta que pretenden regular o comportamento dos cidadáns. O certo é que, afortunadamente, vivimos baixo unha pluralidade e variedade de códigos. Vivimos rodeados de códigos, digamos, inmersos nas tramas de significado e sentido que envolven toda a interacción humana. E vivimos rodeados de códigos, ainda que acotemos a pluralidade, e só nos refiramos a aqueles que teñan forza prescriptiva, é dicir,
aqueles que nos obrigan a actuar e que están destinados a regular e ordear a nosa vida en sociedade. Igualmente aquí, como vos digo, estaríamos ante unha disparidade de códigos, pois ocorre que fronte a un monocódigo que nos resolva todos os nosos dilemas apelando a un único tribunal, o certo é, repito, que afortunadamente estamos e habitamos en sociedades pluricódigos. Esta indiscutible riqueza, no caso contrario, digamos, estaríamos ante principios absolutos indiscutibles propios, por exemplo, de un nacionalsocialismo. Entón, esta indiscutible riqueza pode ser lida, sen embargo, como a orixe que dá lugar a situacións dilemáticas. Esta é a miña proposta, que esta pluralidade de códigos tamén este justamente na base dos dilemas. A xusta posición de códigos pode dar, como vos digo, lugar a un choque, a xerar unha serie de conflictos dada esta pluralidade manifesta e a non existencia, como vos dicía, de un monismo a nivel dos códigos de conducta. Para entender este conflicto de códigos, con situación dilemática, parto tamén de unha subdivisión, aquela que podería distinguir entre conflictos intercódigos, é dicir, conflictos que xorden entre normas de distintos códigos, ou conflictos intracódigos, que serían justamente aqueles conflictos que xorden entre normas de un mesmo código. Non me vou a centrar nestes últimos, nos intracódigos, sino nos intercódigos, sen afán de exhaustividade, me gustaría determe en tres posibles conflictos intercódigos, que, como vos digo, son aqueles que xorden entre normas pertencentes a distintos sistemas de códigos. En primeiro lugar, o choque dilemático que pode ter lugar entre un código moral e un código xurídico. En segundo lugar, a confrontación entre un código persoal e un código profesional. E, por último, a colisión que podería acontecer entre distintos códigos éticos normativos. Coa finalidade de entender mellor esta proposta de que os dilemas se orixinan como conflictos de códigos, servireime de exemplos, sen tratar, anuncio xa, que non vou a tratar cada caso de forma magistral, sino que os traio simplemente para poder pensar en situación, para pensar situadamente. De modo que, para empezar, atenderemos ao choque entre un código moral e un legal, pois se algún ámbito de regulación normativa se relaciona estritamente coa moral, este é, sen lugar a dúbidas, o xurídico legal. O motivo é que varios son os trazos compartidos entre o deber moral e o deber legal, a saber, o carácter normativo, a forma imperativa, a regulación, como códigos que son das relacións humanas con fin social, ou o seu perfil histórico. Son denominadores comuns que, sen embargo, non impiden as discrepancias e mesmo o conflicto entre ambos os dous discursos. Así, tomando, por exemplo, o Código Ontolóxico do Traballo Social como exemplo dun código moral, podemos atopar máis de unha situación dilemática, onde, por exemplo, a obriga de cumprir as leis de distribución de recursos e servicios choquen co dereito do individuo ao benestar. Artigo 5º, capítulo 1º do mencionado Código Ontolóxico do Traballo Social. Ou, seguindo a proposta de Francisco Cucala, nos atopemos ante unha encrucillada entre a norma moral e a norma legal nun caso de violencia machista. Pois no momento en que estamos ante un delito público e non privado, recollido así na Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero de 2004, temos a obriga de denunciar segundo a Lei de Enxuiciamento Criminal, como se expresa no artigo 259, especificamente no 262, onde se contempla a obriga de quen, e cito textual, por razón dos seus cargos, profesións ou oficios tivera noticia. O seu incumprimento, tamén presente no citado punto 262, comporta castigos. Artigo 408 do Código Penal. A obriga legal de denunciar, por tanto, ante un caso de violencia machista por parte dunha traballadora social pode chocar co artigo 15, capítulo 2º do Código Ontolóxico do Traballo Social, onde se aboga porque se sean os usuarios e as usuarias que tomen a decisión de denunciar e que non se tomen medidas legais. De tal modo que aquí tropezámonos de fronte con un choque de principios básicos, que poderíamos traducir por o choque de principios entre a xustiza e a autonomía, froito justamente dun conflicto entre diferentes regras de conducta, que, como todo dilema, nos conduce a pregunta polo deber. A pregunta é justamente que debemos facer. Pasemos agora a aqueles dilemas que implican un choque entre un código profesional e un código personal. E vamos a entender código personal como toda unha amalgama que inclúe dende toda unha variedade de códigos, dende cuestións de preferencias, de sexos, de aspectos de partidismo político, de aspectos religiosos, e que en última instancia o que configuran é o que cada un pensa e sinte.
Tomarei dous casos que, en certo modo, dialogan entre sí, que foron analizados pormenorizadamente por Damián Salcedo, a quen remito, para profundizar dende todas as aristas dos problemas que están involucrados. Non solamente, digo e repito, os traio aquí a colación para dibuixar esta situación dilemática. Así, en primeiro lugar, temos o caso da traballadora social que debe afrontarse ao desexo de abortar dunha xove usuaria. O conflicto prodúcese porque a obrigada profesional de informar dos requisitos e procedimentos para facelo equivale, segundo o seu punto de vista, a contribuir a un aborto, cousa que as súas crenzas religiosas condenan como moralmente incorrecto. Segundo caso, temos o caso de un usuario homosexual que xulga a súa sexualidade como un problema e desexa unha terapia, chamémoslle segundo esta lógica de conversión, e aquí o conflicto xurdiría se o profesional estima que esta práctica é totalmente inmoral dende o seu código persoal. Ambos os dous casos mostran un conflicto entre valores, como méritos que lle otorgamos ás cousas, e que se comprenden como un conflicto entre códigos e que fan emerxer de novo a turbadora pregunta: que facer, que debemos facer, que queremos facer, que esperan de nós que fagamos. E esta sería justamente a tríada que atravesa todo o dilema ético e moral, que é a tríada entre o bo, o correcto e o desexado. Por último, tomo por caso un choque de conflicto intercódigo entre principios éticos normativos deontolóxicos e principios éticos utilitaristas, é dicir, entre un código que poderíamos denominar formalista versus un código consecuencialista. O exemplo retomo de Sara Banks, a que do mesmo modo que con Salcedo reenvíovos para unha análise minuciosa do mesmo. O caso é así: unha traballadora social dun centro juvenil, nunha tarde moi normal, acércase unha moza de 15 anos, Jan, que se atopaba claramente nun estado de angustia. A traballadora conduce a unha habitación tranquila e, dende o contacto inicial, pediulle a traballadora que prometera discreción. Jan reveloulle que o ano anterior seu pai lle violara 4 ocasións e que agora estaba embarazada dele. A traballadora falou do caso con Jan e suxeriulle varias opcións de axuda e que o suicidio non era a mellor saída. Sen embargo, Jan rexeitou calquera axuda profesional e insistiu en que a traballadora non lle debía explicar o caso a ninguén. Isto é justamente o caso tal e como o narra Sara Banks. Apelando aos códigos normativos máis comuns da ética, poderíamos atopar un choque se, por unha banda, elevamos a confidencialidade a principio deontolóxico seguindo o que sería un enfoque kantiano, sobre a base justamente do criterio da intención fronte aos resultados, respetando o segredo profesional, e se, por outra banda, digamos, primamos en beneficio de Jan, entendendo que hai cousas que, atendendo as consecuencias, non se poden facer. É unha encrucillada que se debate entre universalizar a máxima da confidencialidade actuando por deber e entre non respetala sobre a base, diríamos, do cálculo felicitario, eludindo o sufrimento, isto é, xulgando en función da súa contribución á felicidade sen importar os medios. Novamente, que debemos facer neste caso? Atender á intención ou simplemente xulgar a acción en base ás consecuencias? Serían as dúas preguntas. Ahora ben, chegados a este punto, é consciente de que os pormenores de cada caso presentado son susceptibles dunha riqueza interpretativa maior, que sexa máis prolixa, e que o ideal, digamos, sería expor os dilemas de outro modo onde quizáis non queden comprometidos principios básicos, ¿no? Pero, ainda con isto, digamos, eses 3 exemplos son exprofeso, o sea que me permiten discutir algunhas regras básicas dos razoamentos morais. De forma que, se volvemos sobre este primeiro caso de conflito intercódigo entre un código xurídico e un código deontolóxico, compre matizar que a linguaxe xurídica é a que lle corresponde determinar que o que se pode e non se pode facer, mentras que a linguaxe moral ocúpase do que se debe e non se debe facer, non? Son dous planos que son susceptibles de ser obxeto, como vimos, de conflito, ou non ser o mesmo a legalidade que a legitimidade, non? Se antes facíamos referencia aos trazos comuns que comparte o código legal e o código moral, tamén compre atender as diferenzas, no? Que, en este caso, separan ambos dos discursos. Entre as máis salientables, compre destacar a coacción, no? E a propia normatividade. Respecto do segundo caso, teríamos que atender a máxima de que é injusto, e é unha máxima, digamos, moi usual a hora de xulgar, é injusto empregar 2 varas de medir. Polo que, dada a parentela dos casos expostos do aborto e da homosexualidade, dende a hipotética resposta da traballadora social, teríamos que discorrer de forma similar.
Teríamos que discorrer de forma similar co consecuente risco da chamada pendente resbaladiza, na que nos poderíamos caer ou deslizarnos dun caso a outro se non contemplamos as similitudes e as diferenzas que os separan e os unen. É dicir, o efecto dominó que nos leve dun a outro pode chegar a ser falaz. E por último, o terceiro caso nos leva a reformular aquilo de que non hai que confundir os xuizos de feito cos xuizos de valor, non? A famosa guillotina de Hume, isto é, a distinción entre feitos, enunciados descriptivos que din como son as cousas, e valores, que neste caso serían enunciados prescriptivos, que nos din como deberían ser. En un salto entre o ser e o deber ser, a que o filósofo David Hume nos emplazaba a explicar en base ao sentimento. A tantas veces formulada a pregunta de que debemos facer, agora levaríamos a pregunta que queremos facer. De modo que se antes dicíamos que na cociña moral precisábamos do ingrediente argumental, agora engadimos a necesidade dunha xustificación tamén emotiva. Os ingredientes agora serían intuición, argumentos e emocións, pois a ética non pode prescindir da parte afectiva e emocional dos humanos. As emocións morais xogan así un papel tan importante na ética como as observacións empíricas xogan na física, non? As observacións empíricas na física se contradín a teoría non funciona. Pois algo así pasaría, digamos, coas emocións morais, coas teorías éticas e as emocións morais. Así non lo vimos terín. E unha frase, digamos, moi clarecedora ao respecto nos la ofrece Victoria Camps, e cito textualmente, di Victoria Camps que unha ética que conte coas emocións e a posibilidade de gobernalas ten por obxeto a formación de carácter máis que a fundamentación dos grandes principios. É unha ética, di Victoria Camps, máis vinculada á educación que á redacción de códigos de conducta. Un carácter, por lo tanto, que hai que forxarse, que hai que adquirilo, que precisa ser conquistado. Dito como as palabras de Graham Greene, ser humano tamén é un deber. Isto é, nacemos humanos e, como diría Simone de Beauvoir, temos que chegar a selo. Temos que chegar a ser seres humanos. E nese chegar a ser, como nos di e nos recorda Camps, xoga un papel fundamental a educación. Unha educación que, segundo a filósofa, ten que cultivar as emocións. Entón teríamos sobre a mesa este novo ingrediente, os afectos, aos que sumarlle, como dicía antes, as intuicións e os argumentos. Pero nos segue quedando a pregunta, que ocorre coas receitas? Vimos a toda agora que os códigos poden ser entendidos como receitas dende a perspectiva de que son un conxunto de regras que nos casos seleccionados, isto é, nos códigos de conducta, enuncian unha serie de normas ad hoc para a convivencia. Quizáis ninguén se oporía a estas regras que non son no ámbito profesional, senón que xeral na nosa vida cotián nos guían a conducta cara aos outros e deles cara a nós. Sen embargo, como vimos, nesa interacción comunitaria, atravesados por un sinfín de códigos, existe o conflicto e poden colisionar deberes dando lugar a dilemas. O que nos debería levar a afirmar que os códigos non poden ser un sustituto da reflexión ética nin da emotividade, que non existe unha receita máxica. Entón, se non hai receitas máxicas, volveríamos justamente a aquele efecto descorazonador, aquele efecto desconcertante que nos levaba a estructura dilemática, pero que certamente é distinto de un efecto paralizador. Novamente cito a Bauman. Di Bauman, os dilemas e os problemas non teñen solucións predeterminadas nin as encrucilladas unha dirección intrínsecamente preferible. Tampouco hai principios, di Bauman, inflexibles que poidamos aprender, memorizar e desplegar para escapar de situacións que non teñan un bo desenlace ou que nos eviten o amargo regusto, chamémoslle escrúpulos, conciencia culpable ou pecado, que chega inadvertido unha vez que as decisións foron tomadas e realizadas. O feito de pensar os códigos como entidades ríxidas e fixas aproxímanos máis ben, creo eu, o que facer de un moralista que, na diferenza dun filósofo moral, é un axente de control e orde que predica con recetas pechadas unha única forma de moral, procurando cultivar dogmatismos contrarios á reflexión e exercendo un autoritarismo injustificado que nos diga que facer, a vez que tamén condena e vixía facendo uso de moralinas por obra e gracia de unha presuposta superioridade moral. Tamén, se pretendemos que os códigos sexan unha receita científica,
científica chegaría a mencionar aquel famoso estudo empírico que constatou que o olor dos croissants quentes influen na bondade humana, é dicir, que o olor dos croissants quentes nos inclinan a facer o ben. Se fose de tal modo, bastaría que sempre que xulgásemos, estivésemos ou nos asegurásemos de estar perto, tanto menos dunha pastelería, ou ter ao noso carón un croissant quente. Bueno, esta ilusoria solución tampouco nos debe levar a negar o papel que ten o ambiente, o entorno nas nosas valoracións de feito, convén sempre priorizar o contexto, atender o concreto, tanto referido ás circunstancias como ás persoas, non? Cando nos ponemos justamente as lentes de xulgar, como de seguida veremos. Neste punto, compre anunciar que, contrariamente á crenza dun código non ambivalente e aporético, isto é, a crenza dunhas regras morais sólidas e obrigatorias para todos, a incredulidade posmoderna nos fixo sospeitar e entender a necesidade de desfacer a ilusión e de crer nun código forte, isto é, un código entendido como aquelo que está estruturado por regras de validez absoluta. Certo, a revelación non está nas escrituras nin sagradas nin científicas. Por máis que anhelemos regras que se poidan seguir sen dubidar, estas nunca nos absolven ou nunca absolven a quen elixe entre as adversas consecuencias das súas decisións. O código, entón, non é unha autoridade que nos libre da responsabilidade. Volvo a Bauman, di Bauman, seguir as regras por escrupulosamente que o fagamos non nos salva da responsabilidade. Dito de outro modo, ningún código, ninguna teoría ética é a panacea dos problemas ou dos dilemas morais. As regras morais non son depositarias de verdades absolutas e a ética non pode codificarse en termos de legalidade nin de modas, non pode, diríamos, fomentar a heteronomía e acatar a autoridade externa se sean de regras legais ou apelando á lógica do mercado consumista que marca estes frenéticos ritmos e estas vidas aceleradas nas que estamos. Contrariamente a este ritmo, digamos, no que estamos instalados, a ética nos recorda, digamos, aquela frase empregada na linguaxe cotiá que nos di que compre tomar a vida con filosofía, non? É unha expresión que en última instancia apunta a que en moitos casos as mellores solucións aos dilemas son as que se ingenian a longo prazo. Son aquelas, digamos, que recurren ao ensaio e o error e que experiencia vivida. De tal forma que as nosas decisións como conclusións provisionais estarán máis acordes, creo eu, coa concepción dun código débil, entendido como guía de conducta, en oposición ao mencionado código forte con pretensión de dar detalladas solucións a cada caso particular. Un código débil que creo eu que ten a súa propia fortaleza, pois a flexibilidade que permite este código débil é que ante situacións de indeterminación como as situacións dilemáticas se poidan modificar as reglas, algo que nunca autorizaría un código forte. Como é sabido, sen liberdade non hai obrigatoriedade moral e sen a opción de escoller tampouco hai dilema, non? Por lo tanto, fronte a unha norma imposta de fora, a plasticidade dun código débil promove a capacidade de decisión deliberativa como fundamento da nosa praxe. Un código débil que permitiría ante os dilemas comprendernos máis como traductoras ou intérpretes que como meros ou meras transcriptoras. E como explico isto e con isto pecho. Todos os códigos certamente outorgan intelixibilidade aos signos, ¿no? Pero recordando aquela función repertorio, segundo das características que vos proponía, deben abrir a posibilidade, ¿no?, a permitir ser interpretados non de forma unívoca, ¿no? Todo código debería posibilitar a traducción. Traducir é pasar de un código a outro, ¿no? Labor esta da traducción, que non se de ser algo mecánico ou automático que fai Google, como sabedes, o fai bastante mal, é unha labor que leva implícito o compromiso de negociación. Traducir é negociar. É unha negociación que non se reduce a unha técnica, como vos digo, de transcribir cual burócratas pasando dun sistema a outro cando estamos, por exemplo, ante un choque de intercódigos, senón que precisa sempre apelar a códigos socioculturais nos que justamente ten lugar esas situacións dilemáticas. Toda traducción, diríamos, é un pacto onde o trasvase de significados dun código a outro se leva a cabo en contexto, o que permite entender o diálogo ao que aboca todo dilema, non? Esta actitude dialóxica é a que nos forza a traducción. Traducir, entón, é dialogar.
O encontro da traducción, o encontro interpretativo, como intento da comprensión da palabra allea, é un encontro coa alteridade, cun outro concreto, cun outro con rostro, cun outro, digamos, que ten rostro e que non é unha máscara. Traducir, entón, como interpretar. Polo tanto, fronte ao ethos burocrático da transcripción está o ethos profesional da traducción, que exixe fidelidade e excelencia, exixe justamente o que di Victoria Camps, exixe forxarnos un carácter porque o seu empeño, digamos, non está no que o liga coa burocracia, senón justamente co contexto de acción concreta coas persoas, como dicía antes, de carne e oso. Entón, cando deliberamos e pretendemos buscar e atopar a decisión xusta ante cada dilema, teremos, creo eu, que traducir. Isto é, teremos que negociar, dialogar e interpretar. Pois non hai solucións previas que non exixan negociación, nin fórmulas máxicas propias dun monólogo soberano, dunha solución dogmática, nin existe o risco cero, pois sempre nos apoiamos na experiencia, isto é, no compromiso cos outros cando nos enfrontamos ante situacións dilemáticas. Polo tanto, a miña última reflexión, e con isto acabo, é insistir o que para mí sería a labor da traballadora social, debería ser unha activista ética, é dicir, unha traductora intracódigos, unha intérprete das necesidades, unha negociadora das capacidades que sempre aboga polo diálogo como fonte da comprensión. E por predicar, por exemplo, e non facer visto un monólogo, volvo e pecho agradecendo vos o tempo invertido e esperando que poidamos abrir o debate. Moitas gracias.